En cuestión de meses, Kiwi Atlántico, con base en Ribadumia, lanzará ao mercado a súa liña de produtos liofilizados, creados con froita que noutro contexto sería desperdiciada. Este é un exemplo de boas prácticas para poñerlle couto ao desperdicio alimentario. Nesa liña, a Xunta está a traballar na nova estrategia de prevención de perdas e loita contra o desperdicio alimentario en Galicia. Para iso, vamos a lanzar unha estrategia en varios eidos. Neste caso, as empresas que reduzan ese desperdicio, vamos a concederlles un selo, ese selo de sostenibilidade e de cuidado para co medio ambiente e contra o desperdicio. A estrategia inclúe outras iniciativas, unha das máis salientables é a posta a disposición dos produtores dunha plataforma web na cal poñera á venda aqueles excedentes ou produtos imperfectos que non conseguiron vender nas canles habituais. Para que os produtores poidan poñer a disposición en primeira instancia de comedores públicos, de comedores colectivos, eses produtos que non teñen saída nos lineais dos supermercados, por non ser tan bonitos como os exixidos, e poidan ter esa vida, son produtos de excelente calidade. No caso de Kiwi Atlántico, o aproveitamento de produtos comeza no campo con clasificacións por curta, media ou longa duración. Agora dan un paso máis coa nova planta de liofilizado para a creación dos snacks. Para todo ese produto que xa non pode ir aos canales de venda convencionais de supermercados, poderlle dar aproveitar o 100% do produto mediante snacks saludables que teñen un tempo, unha vida útil moi alta para aproveitar totalmente o produto, non? O alcalde de Ribadumia salienta o alcance deste proxecto que dá pulo ao medio rural e xera riqueza na zona. O sector primario sempre sufreu a veces eses desperdicios entre comillas, e a posta en valor, ou crear ese valor añadido, eu creo que vai ser un éxito rotundo precisamente no que é a agricultura, no que é o medio rural, non? Por lo tanto, felicitar por suposto a Kiwi Atlántico e a todo o seu equipo por ser tan innovadores. A previsión da compañía é introducir os paquetes de petiscos no mercado nos vindeiros meses, incorporándoos a máquinas expendedoras.